Buenas, huerteros. Hoxe vou vos enseñar o que significa que unha jaliña te choca ou clueca en castellano, vale? Vou vos enseñar, vamos a vir aquí ao jaliñeiro. Vamos a ver a parte para que haya luz. Vamos a ver. Bueno, aquí temos me pique só dúas galiñas chocas, vale? Porque empezou esta blanquiña con 5 ovos debaixo e veo a gris que uniuse tamén, bueno, non lle servía estar a blanca sola. Vamos a ver, vamos a levantar. Me cago en diola, non me pique sou. Non me pique. Me cago en diola. Levántate, tía. Mira, ves como iriza as plumas, vale? Vou levantar e vemos que aí ten os oviños debaixo, ves? Vamos a deixar aquí non, para que non se, para que se tranquilice. Esta tamén debería ter ovos debaixo. Efectivamente, tamén temos. Vemos como esa se intenta roubar. Pero bueno, que era, ao principio os ovos eran desta, vale? E pois repartíronse. Estes son ovos normais, que puxeran jaliñas normales. E vedes, isto é ser unha jaliña choca, cando se desperta o instinto de incubación. E pasan 21 días no niño hasta que os poliños nacen. E esta é a maneira de que unha jaliña saca os seus propios pitos. E agora vou vos enseñar a maneira artificial de sacar pitiños. Como vedes, temos unha incubadora que me regalou miña madriña por Pascua. Si, xa sei que fai tempo, pero bueno, é hora cando podo enseñar. É hora cando ten ovos, xa estuvo, pero non sabemos ben como iba e fallaron. Pero bueno, agora está. Debería ir ben, vale? Ten 7 ovos de jaliña, ves? Este 6 de jaliña normal. E aquel pequeniña como que ten aquela blanquiña máis la gris debaixo. Ves? Isto fai o mismo que unha galiña, vale? Dalles calor. E máis fai o volteo como lle faría exactamente a jaliña. Pasan igual 21 días. E é exactamente igual que o que fan elas ali no niño, solo que aquí facémolo nós porque queremos e ali fano elas porque queren. Como vedes, teñen que ter humedad, vale? Que teñen estas 3 botellitas, vale? Para 3 apartados, que vos la enseñarei se queredes cando este vacía, vale? Vos la enseño mellor como vai. E bueno, tamén vos enseñei os pollitos, vale? Aquí vos enseñar o calendario. Vale, o día 21, que foi miércoles, 21 de maio, chocou as galiñas, a blanca máis la gris. Entón, deberían nacer o 11 de junio, que xa está marcado aí, cunha flecha, vale? Se teñen que pasar 22 días, e a incubadora, metímolas o día 27, os ovos da incubadora, vale? Huevos na incubadora, o 27, entón, teñen que nacer o 17, vale? A 7 de junio. Non vedes, pasan os dous exactamente o mismo, só que aquí, cando nacen, teñen que estar cunha bombilla, darlles de comer, bueno. E a jaliña fai todo ese traballo ela. Eu, personalmente, prefiero a jaliña, porque fai ela todo, vale? Pero bueno, se non temos unha jaliña choca, sempre podemos recurrir á incubadora, vale? Así que nada, chao, huertero.